Chámome Aitor Lata e xunto con o meu irmán Iván e Raquel, a miña parexa, formamos a cooperativa de traballo asociado Labrecos. En Labrecos dedicámonos á agricultura e á ganadería. Vale? Temos unha granxa circular, ecolóxica e regenerativa, donde os nosos principios son o mínimo laboreo da terra e o compromiso con ela. Non? A palabra ecolóxica para min é moi importante porque significa que non podemos utilizar químicos para a nosa produción. A palabra circular é tamén moi importante para min, non menos que a outra, porque se refiere a que nós non necesitamos comprar insumos externos para producir os nosos alimentos. E a palabra regenerativa significa para min que somos capaces de, no noso espacio de produción, cultivar dunha maneira en que o suelo cada vez é máis fértil, non menos. Por lo tanto, non practicamos unha agricultura meramente extractiva. Dentro de Labrecos temos vacas, temos ovellas en pastoreo rotacional continuo, é dicir, só comen pasto, como bons rumiantes que son. Temos froiteiras autóctonas e temos unha parte moi importante de horta, non? Donde cultivamos casi todas as verduras posibles ao largo do ano, por suposto, na súa temporalidade de vida. Entón, podemos ter acelgas, repolo, remolacha, perexil, apio, todo ao mesmo tempo, para facer con eses produtos unha venta directa. Non? Chegamos a xente cercana, podemos repartir na cidade da Coruña, nos concellos daqui da volta, todo o produto que nós producimos. Damos moita importancia a isto porque a pegada de carbono ten que ser reducida, tanto na produción como no reparto. De nada sirve ser ecolóxicos, ser regenerativos e ser circulares e logo despois marcha o noso produto para outros países ou para outras zonas moi lonxanas. Incluímos todo o que podemos os nosos animais na produción, porque creemos que hai que imitar un pouquinho máis a produción de fai 100 anos ou 150 anos, con todas as cousas positivas que hai hoxe, con todos os avances, con todo o que se sabe da terra, da produción, desas sinerxias entre granxas. E o que facemos é aproveitar o estrume máis o manejo que facemos cos animales para fertilizar os nosos cultivos e así obter un produto de calidad e respetuoso co medio. Nós somos xente que estuvo no campo durante toda a nosa vida, nacemos a poucos quilómetros de aquí, non? Na nosa casa había unha granxa de vacas de leite, de carne, meu bisavó, despois meu avó fixo a granxa de leite, miña tía ainda ten esa granxa de leite, meus pais tuveron un almacén de piensos. Despois de algunha experiencia laboral con nada que ver con todo isto, pois decidimos empezar a ver cousas que realmente nos gustaban, non? Tuvemos un contacto con un intermediario e empezamos a producir pois repolos de maneira convencional. Enseguida vimos que ese modelo non era o que nos enchía, non? Nin o que nos representaba. Entonces fomos empezando a ir a cursos de agricultura ecolóxica, empezamos a formarnos, a ver cousas, a probar. Isto fará uns 10 anos, máis ou menos, que empezamos, non? Hasta que demos con un sistema parecido ao que estamos utilizando na actualidade. Empezamos a producir en ecolóxico, baixo o sello do CREGA, puxémonos en contacto con comedores escolares, con clientes particulares, con algún restaurante cercano, fomos vendo que era o que realmente lles interesaba. E ao mesmo tempo fomos buscando o modelo que realmente nos representaba. E nos buscábamos un modelo sostenible de verdade, certificado na agricultura ecolóxica, e que o impacto no suelo fora nulo ou máis ben positivo. E así chegamos a onde estamos, non? Gestionamos casi 20 hectáreas que non son en propiedade, mas que é unha pequena parte, onde temos pastos, temos a produción hortícola máis ou menos en 9.000 metros cuadrados, 4.000 metros cuadrados de invernadero, e todo pensando nunha horta variada que nos permita chegar durante todo o ano a esos clientes, clientes son persoas que están encantadas co sistema que seguimos, non só son clientes.
máis que clientes son parte da familia de Labrecos, son os que nos axudan a seguir adiante cada día, son os que valoran todo o traballo que temos detrás. Cando lles apetece vir aquí, veñen aquí, abrimos as nosas portas, explicámoslle que produtos hai, como traballamos. É unha relación máis que de clientes, pois son medio socios tamén de Labrecos, porque todas as semanas contribuyen a que nos poidamos seguir adiante. A veces facemos obradoiros con outros artesanos, de cestería, de produtos naturais. Este ano profesionalizámonos un pouquiño máis de cara ás visitas, porque había incluso colegios aos que tamén servimos algunhas verduras que nos preguntaban se poderían vir aquí de excursión. Entonces, pois, a raíz desto, tamén buscamos pois, a un grupo de 4 monitoras que nos poideran axudar. E o que ofrecemos son visitas guiadas á nosa explotación, á nosa granxa, para acercar un pouquiño máis pois, o que é o campo á cidade ou non tan cidade, que a veces parécenos que solo en Madrid non saben de onde veñen os ovos, pero hai xente de máis cerca que tampouco sabe de onde veñen. Moitas veces veñen aquí e imagínanse que o agricultor é unha persona maior con gorra e bastón, e cando lle dicimos nós, os agricultores somos xente nova que queremos cambiar as cousas, que queremos establecernos no rural, porque tamén se pode vivir no rural, e quedanse sorprendidos. E daquela, pois, poñerlles un pouco máis ao alcance esta alternativa, que cada vez máis xente queira aproveitar os recursos do rural sin dañalo, claro, e saber que se pode vivir nel. Son parte de Labrecos desde fai algo máis de un ano. Antes estaba traballando como recepcionista nunha empresa de automóviles. Teño 2 fillos, e cando foi o primeiro parto e a primeira baixa por maternidade, eu tiña unha jefa e cando lle pedín a lactancia que me correspondía, pois encontreime con que non estaba pola labor. E daquela eso fíxome replantear, despois nese tempo fun tirando, pero no segundo, xa cando tuve a miña filla, o que me fixo é replantearme se eu quería seguir en esas condicións, sin tempo para meus fillos, chegando á casa solo para facer a cena e acostalos. E daquela eso fixo que me xuntara con Aiton e con Iván no proxecto de Labrecos, que é un proxecto totalmente diferente ao que estaba facendo. Gracias a eso, pois disfruto moitísimo máis da vida. Teño a meus 2 fillos aos que podo levar ás actividades cando quero, podo quedar na casa con eles, veñen á horta, axúdannos, aprenden un montón sobre insectos, sobre plantas, quero dicir, non ten nada que ver co que estaba facendo antes. Aparte de que didácticamente aprenden moito máis, eu podolles ofrecer un tempo de calidad que antes non lles podía ofrecer. Eles poden estar aquí sempre acompañando a seus pais sempre que queiran e aprendendo do que facemos por se algún día lles apetece continuar co que estamos facendo. E para nós é moi importante poder ter tempo para eles. A venta aos nosos clientes, pois o que facemos agora é mandar o enlace a esa tienda online. Eles fan o seu pedido, por exemplo, para a zona da Coruña, que imos a repartir os venres, fan o seu pedido os mércores, durante todo o día. Nos o que facemos é os xoves, a primeira hora eu xa saco o papeliño de todo o que teño que recoller, e daquela empezo a recoller, e incluso algunhas cousas o venres pola mañá, se me dá tempo, para tan pronto acabe o viernes subir as cousas á furgoneta e poñernos a repartir, co cual o produto máis fresco casi imposible. A nosa actividade principal, a alimentación que nós defendemos, pois, as verduras e os cereales son a parte máis básica, pero a produción desas 2 cousas, pois, se queres facela cos recursos que tes ao teu alcance, enseguida nos levou á necesidade de ter pois, certos animais para producir materia orgánica para abonar as fincas. Nunha explotación, digamos, convencional, a fertilización dos campos de cultivo é un gasto moi importante, é un custo moi importante. Nós, no noso caso, ao aproveitar, ao facer esa fertilización con animais, non só non é un custo, senón que é un beneficio, porque ao final, o que comentaba antes, eses animais pois, poden proveernos de diversos alimentos, neste caso carne, leite, ovos, o que sexa, o sea, sempre lá incluso,
sempre buscamos ese doble aproveitamento e esa sinerxia entre especies e aproveitamos por aí esas posibilidades. Cando unha explotación importa insumos en forma de abono ou sementes ou o que seña de outras latitudes, aí hai un impacto enerxético. Hai un abono que está sendo envasado nunha fábrica, que hai que transportalo a 1000 km ou 2000 ou os que sexan. Aquí ao contrario, aquí as vacas están con manexo de pastoreo que facemos, non só non teñen ese impacto enerxético, senón que están capturando carbono, porque están xestionando un pastizal que ten a capacidade de aproximadamente de capturar ben xestionado uns 1300 kg de CO2 por hectárea, vale? O sea, estamos transformando un gas, un elemento como é o carbono, que en forma gaseosa é un gas de efecto invernadoiro, pero en forma física, en forma sólida no solo, está fertilizando o solo. E non só eso, porque o aumento de carbono no solo, de materia orgánica e de humus, tamén nos axuda a que a humedade que cae no inverno se reteña. Entón, temos menos problemas de sequía no verano. Moitas veces, cando faz unha actividade económica, só ves o impacto económico do teu punto de vista. Claro, nós tamén temos en conta o impacto ambiental e o impacto social. O sea, nós os alimentos que producimos salen a un elevado custo e só certos poderes adquisitivos os poden adquirir. Para nós parecemos injusto. Unha alimentación sana ten que estar ao alcance de calquera. Se para producir alimentos temos que estar explotando a terra na peor definición da palabra, tampouco ten sentido. A nosa obriga moral é deixar unha terra, se non mellor, polo menos igual que cando a collemos, non estar continuamente extraendo nutrientes dela e despois as próximas generacións xa que se amañen. Non, iso non pode ser. Aquí en Labrecos tamén, igual que na horta nos gusta diversificar as especies de plantas que plantamos, pois na parte animal tamén é un pouco igual. O sea, tanto temos vacas como aquí, por exemplo, temos ovellas e cabras, un rebaño mixto. E a problemática das ovellas é que, como están sempre fora, estas sí que están todo o ano fora, pois aquí hai a presión dos depredadores do lobo. Entón, nós, lonxe de querer exterminar o lobo e querer acabar con el, pois o que facemos é, colaborando aquí cos nosos amigos os mastíns, encárganse un pouco da protección do rebaño. A nós Labrecos apórtanos moita satisfacción personal, porque ao final conseguimos o que pensábamos que era imposible, ou que pensaban incluso na nosa familia que era imposible, que era producir sin químicos, reproducindo cada vez máis semillas. E iso é para nós moi gratificante, porque a produción non ten que ser só unha relación de producir e vender, ten que ser pois algo positivo para o medio, e iso enche moito. Houve moitas dificultades para poder chegar a isto, ainda as temos. Pensade que, ainda que hai iniciativas parecidas, adaptar unha iniciativa a un lugar concreto pois leva o seu tempo, encontraste con moitos problemas no camiño e tens que ir buscando unhas solucións pois acordes ao que ti estás pensando, dentro desas liñas rojas que nos marcamos. Entonces é doblemente gratificante porque ves o resultado despois de 10 anos e nós estamos realmente contentos.